Bueno, boas tardes, ou o que queda delas, vale? Boas noites, casi. Vamos a empezar coas noticias, vale? Vamos con violencia de xénero. E xa empezamos con a noticia que nos di: a Garda Civil detén a un agresor machista armado con 2 cuchillos e tiveron que entrar na vivenda e reducir o cuntal. Pois probablemente un agresor machista, vale? O sea que debeu exercer algún tipo de violencia contra a súa parella, a súa exparella, e aínda por riba pusose violento cando entra. A xueza cita a declarar como investigado a Manuel Bautista, alcalde de Móstoles, PP, por acoso sexual e laboral a unha exconcejal. Pois non sorprende, vale, mirar pois que hai concejales do PP, xente dentro do PP, pois que son agresores sexuales, porque obviamente hai unha política moi liberal en torno a isto, vale, no que pois obviamente o machismo está aflora, vale, dende dentro, vale, dende ese olor a rancio que hai aí, e obviamente pois a agresión sexual está bastante permitida. Suspenden o ingreso en prisión de Diego El Cigala, que foi condenado a 25 meses de prisión por agresións ás súas ex-esposas. Pois habría que ver por que suspenden o ingreso. O tribunal entende que ningún dos 3 delitos atribuídos ao cantador supera o límite legal que implica facer efectiva a entrada na cárcel. Bueno, pois non lle debe parecer importante as agresións ás súas esposas. Debe ser pois que non son tan importantes como para que alguén entre na cárcel. Juzgan a un home por agredir sexualmente a unha menor en 2 ocasións. A segunda vez foi violación. A terceira noticia de agresión sexual a unha menor que reportamos hoxe. Comentan aí 6 horas, vale? Isto ten especial importancia precisamente por un motivo, vale? Porque o que podemos ver e o miramos en prácticamente todos os días é precisamente como estamos mirando que é común, vale? Prácticamente un común denominador na violencia cultural masculina, a violación a menores, vale? As agresións sexuais a menores, os abusos a menores, as súas propias fillas, non é a primeira noticia que miramos en torno a eso, xa non só as súas propias fillas, senón tamén as fillas das súas parellas, etc. Vale? A Fiscalía pide 9 anos de prisión por 2 acusados de agredir sexualmente a unha menor nunha festa privada de Tenerife. A víctima sufre estrés postraumático, depresión e ansiedade, non é pa menos, vale? A corriente feminista SB4T, surxida do movemento surcoreano 4B, inclúe o boicota a empresas de misoxinia que explotan a imaxe das mulleres, e as feministas de todo o mundo empezarán a castigar o sexismo donde máis doe na conta de resultados. Anuncio de extintores en V6 para flipar, vale. Xuizo por agredir sexualmente a súa sobriña neta, unha nena de 15 anos en Mallorca tras unha reunión familiar. Pois aquí estamos, outro home máis que agrede a unha menor. Nesta ocasión tiña 15 anos, vale. E a verdade é que parece que é bastante común. Vale, vamos a mirar. Hemos sido mostradas para ser. ¿Cuántas veces a lo largo este pequeno anaquiño do podcast, vale, que subiron, que teño pendente escoitalo. De la historia del arte hemos visto a lo largo de la historia del arte, ¿cuántas veces a lo largo de la historia del arte hemos visto escenas de sexo donde las mujeres hemos sido cosificadas, hemos sido objetualizadas y sobre todo hemos sido mostradas para ser disfrutadas por esa mirada masculina que tanto nos ha violentado? Pues en esta pintura de la alcoba de 1941 vemos todo lo contrario, y además es de que Leonor Fini tiene la capacidad de subvertir el mandato patriarcal de una manera increíble. Fijaros, en la alcoba aparece una mujer y un hombre, aparece una pareja que muy posiblemente han terminado de hacer el amor. Y él está dormido, está descansando, mientras que es ella la que toma la acción en esta representación. Ella lo está observando, ella lo está disfrutando también a través de su mirada. De hecho, los hombres en la pintura de Leonor Fini siempre son secundarios, siempre aparecen dormidos, no toman la palabra, no toman la acción de la representación. Bueno, a verdade é que eu de arte non entendo nada, pero bueno, que nos veñen a dicir ese cambio, vale, de como pois estamos acostumbrados, vale, a esa figura de poñer a muller a disposición desa mirada do home, e como pois, o sea, como o home sempre
¿Cuántas utiliza veces a lo largo de la historia a súa mirada para mirar así a muller, vale, muller desnuda, que tantas veces pois a violentou. E precisamente esta artista, pois nese cuadro no que explican, vale, é ela que transmite esa... obviamente pois interpretan que está disfrutando, etcétera, etcétera, e plantexan como as protagonistas nos seus cuadros eran as mulleres e nunca os homens. Enviado a prisión o detido polo doble feminicidio de Mijas, Málaga, acusada de apuñalar a súa parella de 61 anos e a filla dela de 31. Hoxe, luns ás 12, hai convocada unha concentración de repulsa na porta do Ayuntamento. Pois a verdade é que é unha salvajada, vale, unha salvajada, estamos sendo testigos de... Detido por intentar violar a unha muller á saída dunha discoteca en Valencia, interceptou a muller e a agredeu salvajemente diante dos numerosos testigos. As violacións han aumentado un 23% na C valenciana no primer trimestre de 2026. Pois como podemos ver non son casos aislados, vale? Un fin de semana, pois a esa na porta dunha discoteca onde sesa, pois aí está o tipo violando, vale? A Suecia envía a prisión provisional o detido por unha violación en Pamplona durante o San Fermín. Outra vez máis, vale? Aproveitar os San Fermíns, aproveitar as festas para violar as mulleres. Hasta aquí, vale? Podemos ver que o machismo non descansa, os homes siguen maltratando as súas mulleres independentemente de que sexa fin de semana. Os fines de semana pois tamén morren mulleres, tamén se violan mulleres, vale? As que non sabemos, non se sabe que obviamente están nesa situación, vale? Por eso é tan importante pois visibilizar todo isto para que intentar axudar e intentar tomar medidas sempre antes pois de que pase calquer desgracia, vale? Vale, vamos cos vídeos de Spanish Revolution. It's a warm day to be wearing that jacket. You're gonna get hit by a car here. Esto ocurrió en Pensilvania, en el corazón de la tierra de la libertad y las oportunidades. Un agente siguió a un joven negro porque consideró sospechoso que caminara con una chaqueta y la capucha puesta. No estaba robando, no estaba amenazando a nadie, no estaba haciendo nada sospechoso, estaba caminando por la calle. El joven preguntó por qué tenía que detenerse. La respuesta del policía fue esposarlo y arrestarlo. Porque en Estados Unidos un joven blanco con capucha es un joven con capucha, pero un joven negro con capucha es un sospechoso sin derechos y por eso acaba detenido. Sí, en la tierra de la libertad, los agentes del orden deciden quién puede caminar libremente y quién tiene que demostrar primero que es inocente. Y lo suelen decidir según el tono de piel. Bueno, pois Estados Unidos e o racismo, vale? O racismo dende os sistemas policiais, dentro dos sistemas de forzas e corpos de seguridade. Non é nada sorprendente, podemos ver, pois eso, simplemente pois é con unha capucha, vale? Obviamente se non estivera grabado, pois tampouco saberíamos desta noticia e el, pois, non iba a recoñecer que fixo eso, vale? Por lo tanto, pois... non sorprende nada pois mirando o exemplo que teñen como presidente da súa república, vale? Mirar pois como se ele é racista, pois a policía que sabe por si tende a ser racista, pois máis aínda porque se ve monitoreada, o sea, vitoreada e impulsada, vale? Avalada totalmente por unha persoa que non está nos seus cabais, vale? Non está capacitada para exercer o posto que está desempeñando. De feito, despois vamos a ver unha noticia que mirei antes que é bastante grave, vale? En torno a Estados Unidos e a súa posición con respecto á Corte Penal Internacional. Pero despois, vale? Vamos a mirar o seguinte vídeo. Vas a ver dos cosas que España vende bien: animales convertidos en espectáculo para sádicos y turismo masivo. Ahora juntos en un solo vídeo. ¿Se puede pedir más? Un guirí, una cámara grabando su point of view del encierro de San Fermín como si estuviera en una atracción de Portaventura. No está viviendo una tradición, la está consumiendo. Adrenalina, risas, golpes y viralidad. Y en medio, como siempre, los animales, usados como decorado de la épica, como excusa para que miles de seres puedan sentirse valientes durante unos minutos. Encima, lo graba desde dentro como si fuera una experiencia de TikTok. Y sí, en el encierro está prohibido usar móviles o cámaras mientras corres. Porque no solo convierte el sufrimiento animal en contenido viralizable, también pone en riesgo a quienes tiene alrededor.
El encierro ya era de por sí una barbaridad para sádicos disfrazada de fiesta, pero es que además ahora cada año crece una capa extra de turistificación. Gente que llega, se emborracha, corre, graba, molesta, pone en peligro a los demás y luego se va con un vídeo para llevarse unos clics y decirle a sus conocidos que su vida vale la pena y que es súper valiente. Un país vendiendo sufrimiento como folclore y turistas comprándolo como experiencia. No es tradición, es negocio con animales, de nuevo, y encima ahora en primera persona. Bueno, pois creo que queda todo dito, vale. Se xa estamos cansados de dicir pois que hai que ir reducindo, vale, o consumo de carne, que obviamente hai que aplicarlo a todos os ámbitos, vale, non se pode obligar a nadie, eso está claro, é unha transición, pero sin dúbida cada vez hai máis xente, vale, que está optando por esta vía e que obviamente é o camiño a seguir, eso está claro. Pois podemos ver que é moito menos torturalo, vale, torturalo hasta a morte e aínda por riba pois facelos correr a través dunhas calles, porque ao final hai xente que pensa pois que nas calles, ou hai opinións que din que nas calles pois non pasa nada, pero obviamente hai que mirar como se siente un animal, vale, que é levado a forza ata a zona onde vais a ir e os obligan a camiñar por unhas calles cerradas, vale, obviamente o animal non sabe que está a facer e se defende, vale, o único que está facendo o animal pois é mirarse acorralado e deféndese e ataca ás persoas, como podemos ver, porque esta xente se expón a este tipo de peligros baixo a súa responsabilidade, pero hai que pensar tamén é máis importante no animal, vale? Porque parece que o animal aí non ten absolutamente ninguna culpa dos problemas mentais da xente, vale? Ao final, isto é un pouco, pois eso, os animais neste tipo bueno, é violencia cultural, vale? Pero se pode dicir tradicións, vale? Unha tradición, pois que obviamente fomenta a violencia, pero creo que está bastante claro, vale? Que este tipo de tradicións, pois ao final di moito, vale, do tipo de persoas que son capaces de levar a cabo isto, como se colocan por debaixo, vale, dos valores humanos. O sea, nos cando definimos pois a capacidade, xa falábamos onte, vale, dos seres humanos a hora de sentir, vale, de levar a cabo certos actos, de non xenerar violencia, vale, os demais, pois ao final hai certos actos que nos dan a entender que non solo non se chega a esas capacidades do ser humano, vale, senón que se queda corto, vale, porque de nada nos vale, pois eso, vale, intentar vender e demostrar constantemente ser algo que non somos e intentar vender, pois, o que non somos, vale, e obviamente, pois aquí é moito máis digno, o animal non ten culpa dos problemas e as enfermedades mentais que asolan a este tipo de persoas que o torturan hasta a morte, e creo que eso é o que nos temos que empezar a dar conta, vale, que simplemente, pois, como é tradición, intentan normalizalo, pero é unha tortura, vale, como dicimos, pois aquí hai que mirar máis polos animais que por estas persoas, vale, obviamente, pois eles mesmos se buscan as collidas, vale, cando os collen e os zarandean, pero hai que pensar que o animal se está defendendo, vale, da mesma forma, pois que cando alguén se mete voluntariamente á auga sen saber nadar, vale, por querer facer espectáculo, pois ao final se non se lle pode así salvar, se las gasta por non poñer en vida máis, o sea, en risco máis vida, pois é todo baixo a súa responsabilidade, pero aí hai que pensar máis nos animais, vale, que en todo isto, creo que debería irse prohibindo. E xa se estamos plantexando pois o tema, vale, de que hai que ir pois introducindo, vale, esa cultura vegana, en vez de receitala, en vez de como se di, por parte dos carnívoros, pois ridiculizala moitas veces, vale, como se, bueno, mofarse dela, etcétera, etcétera, pois cando obviamente pois é un modelo de vida moito máis defendible, moito máis lícito, vale? Nada, vamos a seguir vindo os vídeos, vale? Imperio. Hace 64 años, Estados Unidos puso en marcha la Operación Ranch Hand, una campaña de guerra química sobre Vietnam. Aviones militares rociando selvas, cultivos, aldeas y cuerpos con millones de litros de herbicidas contaminados con dioxina. Lo vendieron como estrategia militar. Era veneno desde el cielo. El objetivo era destruir la vegetación para dejar sin refugio al enemigo. El resultado fue mucho más amplio: bosques arrasados, tierras contaminadas, familias enfermas y generaciones enteras pagando una guerra que ni siquiera habían nacido para ver.
Vietnam denuncia millones de personas expuestas, cientos de miles de muertes y niños nacidos con graves malformaciones décadas después. Y aquí está la obscenidad. Cuando el poder occidental habla de daños colaterales, suele referirse a vidas que no le importan. Porque el agente naranja no fue un accidente, fue una decisión. Primero te envenenan la tierra, luego escriben la historia como si hubieran llevado libertad. Vale, pois aquí podemos ver precisamente eso do que falábamos, vale, destos infrahumanos, vale, que están por debaixo pois desas capacidades, como se van perdendo estas capacidades naturais, vale, que poseemos, que pertencen pois a moitos dos animais que nos pertencen a nós, vale, como a nosa capacidade de sentir e de ser, vale, precisamente por priorizar outras cousas, vale, certos conceptos pois que obviamente non teñen nada que ver con vivir en armonía a nosa vida, vale, trátase precisamente deso, de como din aquí, pois de construir o imperio, vale, a costa, independentemente do que haya que facer, vale, pois de expoñer o enemigo a costa de arrasar con químicos os campos, e eso despois pois ten unha serie de consecuencias contra a poboación, pero desto ninguén fala, vale, desto non se fala nada, non se sabe absolutamente nada, e ao final pois os bos siguen sendo os Estados Unidos, vale, os Estados Unidos e todos estes países que contribuíron aí, que son sede dun mundial que todo o mundo vai e lle dá a man a Donald Trump e se blanquea a posición de Estados Unidos e se sigue blanqueando a posición de Estados Unidos co mundial independentemente do que se faga, vale, con el, o sea, do que estes fagan ou hayan feito e que se sepa que fixeron, vale. Por lo tanto, seguimos sen querer recoñecer pois que obviamente o mundial simplemente é unha farsa, é unha tapadeira, vale, para blanquear pois toda esta imaxen que está dando Estados Unidos. É unha forma tácita, vale, entende, Estados Unidos é unha forma tácita de aceptar a súa posición no mundo, os actos que eles están levando a cabo, porque obviamente se están aceptando estos actos, estas vulneracións dos dereitos humanos. E vamos a ver as consecuencias do feito que teñen, vale, blanquear a posición dos Estados Unidos, non criminalizar, pois non facer boicot ao mundial dende as institucións, dende os propios partidos, vale, non ter ese tipo de conciencia, pois dalle máis alas aínda máis aos Estados Unidos, vale. Os paso un adianto momentáneo e os leo o titular, vale, Estados Unidos lanza a campaña para desmantelar a Corte Penal Internacional. O secretario de Estado, Marco Rubio, asegurou que o organismo de xustiza representa unha amenaza intolerable para a soberanía estadounidense. Que quere decir isto? Bueno, pois que están levando a cabo uns crímenes de guerra, están financiando un xenocidio, están vulnerando todos os dereitos internacionais e obviamente isto está penado pola Corte Penal Internacional. O que queren dar a entender é que Estados Unidos está por riba da Corte Penal Internacional e representa un problema para a soberanía estadounidense, porque o que ven dicindo é que eles van a seguir vulnerando os dereitos humanos, que non van a respetar os dereitos humanos, que van a impoñer a súa norma, a súa lei, vale? E que o que sobra aí é a Corte Penal Internacional que regula os dereitos humanos e non sobran os Estados Unidos. Nin os Estados Unidos teñen que cambiar a súa forma de ser, senón que os que teñen que cambiar é a Corte Penal Internacional, vale? E teñen que deixar, pois obviamente, de buscar e de mandar unha orden de busca e captura contra o presidente dos Estados Unidos, como se o lícito fose pois que esa persoa que está mal da cabeza pois estivese gobernando. Estas son as consecuencias de blanquear e de seguirlle o xogo a Donald Trump. Donald Trump, os Estados Unidos, están levando a cabo unha serie de campañas que obviamente están devastando o dereito internacional, simplemente por intentar impoñer outra vez a Estados Unidos como o gobernante do mundo, vale? Como que eles man. Nesta serie de campaña, obviamente, o mundo pois está mirando a Estados Unidos cuns ollos que non son lícitos, vale? O único que se interpón entre eles pois son as leis internacionais, que son os únicos que os amenazan, vale? Non cuadra o relato que nos dá Estados Unidos para intentar blanquear a súa posición con obviamente as penas que teñen sobre os dereitos internacionais. Por lo tanto, non queren que ningún organismo
pois esté enviando este tipo de información, esté registrando este tipo de información, esté mandando condeas por este tipo de cousas, porque o único que fan é precisamente sinalar o que están facendo, vale? Van a pasar a historia, pois eso, como uns delincuentes, vale? Como uns, como se dice, como uns villanos, vale? Os villanos da historia, porque obviamente se están comportando como... E polo tanto, como as consecuencias de que os países lle sigan o xogo, de que se celebre o mundial como se celebra, de que se blanquee ou incluso se sinale as persoas que sinalan este blanqueamento do mundial, vale? Pois eso ten unha serie de consecuencias que Estados Unidos di, pois as nos está seguindo todo o mundo xogo. Aquí o único problema que hai é que a Corte Penal Internacional non está entendendo de que vai o xogo, vale? O xogo, pois o que di Estados Unidos é que se xoga como di el. Eso é o que está pasando, vale? Eso é o que nos di este titular. Vamos a profundizar un poquinho máis nel despois, ou vamos a ler enteiro, pero é grave, é moi grave, vale? É quizá unha das noticias máis graves das que levamos falando dende que se iniciou o canal, é precisamente algo que se miraba vir, vale? Algo que xa se viña vaticinando, é algo que xa se viu dicindo que había que pararlle os pés a Donald Trump, que había que parar, que había prioridades e antes que o fútbol son os dereitos humanos e o dereito internacional, e obviamente pois agora estamos a mirar como precisamente o que sobran non son as accións como se di, xenocidas dun estado imperialista como é Estados Unidos, senón que o que sobra, parece ser, según os Estados Unidos, son os dereitos humanos, vale? Entonces hasta aí podíamos chegar, creo, e obviamente están plantexando algo moi grave, vale? Hai que tomar cartas, ou nos damos conta, vale? Sacamos a cabeza do cu para darnos conta de que é unha artimaña o tema de que haya un mundial en Estados Unidos, de que non é casualidade, vale? De que se celebre en Estados Unidos, de que é unha campaña para lavarlle a cara por todo o que está facendo, que intenta saírse coa súa e intenta impoñerse por resto, ou senón, pois é o que hai, vale? A min o que me dá vergoña é simplemente pois todo o apoio e toda a afición, que parece que canto máis se explica a gravidade da situación, pois a xente máis vai como os burros así, vale? Hacia o que ven sendo a seguir apoyando este mundial, que é unha farsa, vale? Unha farsa, e dá asco, vale? Dá asco todo relacionado con el. Simplemente o que necesita é que a xente colla conciencia, a xente apaga a televisión ou polo menos mire outro canal ou mire outra cousa cando se este a celebrar, vale? Esa debería haber pasado, sinceramente. Se isto chega a pasar antes, pois seguramente Estados Unidos se replantearía algo, porque hai algo que a Estados Unidos tampouco lle convén, é precisamente toda esta noticia, vale? Toda esta titularidade, todos estos títulos, vale? Que o pon en evidencia e que mostran a realidade de todo o que está facendo, de como está intentando facer as cousas a escaladas, vale? Pero que obviamente se lleve o plumeiro, porque obviamente non se están intentando escapar, vale? Nin se están intentando agochar do que están facendo. Creo que xa estaba dito, xa estaba máis que visto, precisamente por este tipo de cousas e polas que se reivindica, e polo que eu reivindico que este mundial non se debería haber celebrado, vale? Por este tipo de cousas que obviamente aos Estados Unidos lle dan alas, e lle dá aínda máis alas que cando este tipo de cosas saen á luz, pois que a xente vaya como burros, vale? A seguir mirando os partidos, a gritar os gois, etcétera, etcétera, vale? O sea, ao final darlle aínda máis audiencia, ir aínda con máis forza a mirar o chismo, vale? Como aquén, pois así. Non se pode encher unha taza, pois que xa está chea, vale? Ben, seguinte. ¿Sabes qué tienen en común Erin Brockovich, la primera ministra de Dinamarca, un exboxeador de Nuevo México, Alexandria Ocasio-Cortez y la ONU? Pues que todos tienen claro que los centros de datos de la IA son insostenibles y nos van a dejar sin agua y sin futuro. Porque la IA no vive en una nube mágica, vive en naves gigantescas, devora electricidad, ocupa territorio y necesita agua, mucha agua. Lo dice la ONU. No solo miles de organizaciones ecologistas por todo el mundo, y muchas veces esos centros de datos se instalan cerca de comunidades que ni siquiera han sido informadas de verdad. Erin Brockovich, la activista ambiental que hizo ganar un Oscar a Julia Roberts, lanzó un sitio web donde comenzó a rastrear todos los centros de datos en América y a registrar las quejas de los residentes. En pocos días la web casi colapsa de todas las denuncias de vecinos que ya no tenían agua en sus casas o salía marrón.
Así lo mostró Alexandra Ocasio-Cortez, miembro de la Cámara de Representantes de los Estados Unidos. This is the current drinking water in Morgan County, Georgia. Right after a data center was constructed, the metadata center was constructed. The only difference between the clean water and this was that data center. Y si el agua sale marrón, pues aún hay suerte. Un exboxeador estadounidense denuncia que miles de ciudadanos están sin agua por un centro de datos. The new Meta data center in Los Lunas, New Mexico, takes 75 million gallons per year to cool down the data center. And this is what we're left with. Y es que los centros de datos son imprescindibles para el modelo económico y social que quieren imponer los tecnooligarcas de las grandes multinacionales tecnológicas. Y por eso silencian todo esto y atacan a quien lo denuncia. La mismísima primera ministra de Dinamarca lo tiene así de claro. There is a total established link between power, political power, capital, tech giants, and AI. And the purpose of this is undermining democracy. Por eso es importante plantarse y luchar contra estos centros de datos ecocidas que se están reproduciendo a un ritmo exponencial por todo el mundo. Por ejemplo, en España, donde Aragón ha sido elegido para la expansión de la infraestructura de Amazon Web Services, con varios proyectos que secarán por completo una región con estrés hídrico en nivel crítico y con alerta roja en amplias zonas de la región. ¿De verdad vamos a dejar de beber, refrescarnos, regar o lavarnos para que unos pocos tecnooligarcas sigan acumulando riqueza? Es hora de repensar el sistema. ¿Sabes qué tienen en común? Vale, esto é algo, bueno, que se sabía, non hasta esta información que acaban de dar, vale? Que se sabía? Pois que obviamente a IA non estaba nunha nube, vale? Unha nube que funcionaba sola, unha nube que pois que eso, vale? Que estaba totalmente aislada, senón que obviamente pois ten puntos débiles, vale? Ten un punto débil que é a electricidade, vale? Que obviamente necesita electricidade, necesita pois un sitio onde estar, vale? Un sitio onde habitar. E isto pois conleva pois todo este gasto hídrico, vale? Estaba claro, de aquí de feito xa o teñamos falado, que obviamente se non evoluciona moito máis a eficiencia, quere decir, se non a IA non consigue consumir moitísimo menos, vale, dando os mesmos resultados que ahora, pois obviamente non ten unha capacidade de desarrollo infinita, vale, non vai poder, vai ter un límite a hora de desarrollarse, vale, porque necesita moito máis do que se lle pode dar. De feito, o que nos están mostrando aquí é precisamente que xa está nun punto, vale, que fala de centros de datos, vale, pero entendo que será que estes centros de datos serán pois para acumular información da propia IA ou de conversacións ou o que sexa, vale? Hai empresas pois que obviamente utilizan a IA, aínda que isto están a falar pois de Meta, vale? De Meta ou de WhatsApp ou de Instagram, vale? Pero que estamos a mirar pois é que se está chegando un tope, vale? Un tope que obviamente funciona moi ben a IA, tal como está evolucionando, podemos ver que tal, pero que obviamente non pode consumir máis que máis xente, vale? Algo moi grave que tamén din aquí, pois é precisamente como xa sabíamos unha cousa, vale? Sabíamos claramente como os empresarios, vale? As grandes multinacionais e ese porcentaxe de xente que ten unha cantidade de cartos que acumula máis cartos pois que a gran maioría do planeta, vale, das persoas que habitan nela, que obviamente tiñan o poder político controlado a través da industria, a través das empresas, vale, funcionaba todo a través de aí, obviamente someten os políticos, vale, someten esa separación de poderes que debería haber, e a manipulan para que obviamente lles beneficie a eles e non a clase obreira, vale. O que din aquí pois é que obviamente está relacionado tamén ao uso da IA. Simplemente creo que se está intentando avanzar nesta tecnoloxía simplemente por seguir avanzando, vale? Ainda mirei un vídeo hai pouco onde se falaba como Meta estaba intentando construir
ordenador cuántico, vale, un ordenador cuántico, e supoño pois que utilizará a IA para eso, pero podelle dar 1000 voltas ao mellor ordenador de agora, vale? O tema é ese, vale, que obviamente a IA xa ten un punto, un tope, vale? Ten un teito, e ese teito son os recursos. O que non se pode facer, pois obviamente que escaseen os recursos, como se están plantexando aquí, vale? Que falte a auga en determinados sitios, que salga marrón precisamente por abastecer estes centros de datos por telos refrigerados, vale? Obviamente hai que buscar, teñen que buscar alternativas se queren seguir avanzando, se queren seguir sostendo isto, porque xa está nun punto no que é insostible, vale? Se xa mirábamos, pois que obviamente a IA estaba avanzando moitísimo, de feito a xente dicía, isto é unha barbaridade, dentro de pouco a IA como vai evolucionar, pero podemos ver que se está tocando teito, vale, na evolución que pode haber, porque a máis, canto mellor é o modelo, o propio modelo de IA, canto máis cousas pode facer, pois máis consumo, vale? E xa está nun momento no que pega a tope. Que pasa? Pois que obviamente hai unha serie de problemas. O que é preocupante é precisamente ver pois como estos tecnoligarcas, vale, como os chaman aquí, se xa miramos que non teñen ningún respeto polo medio ambiente, polo sistema de vida da clase obreira, vale, da maior parte da civilización en torno ao sistema económico, pois podemos ver que están priorizando moito máis o avance da IA que a sostenibilidade do planeta, e que non nos sorprenda, vale, de feito, mirando todo isto, que este gran evolución e deterioro do, como se di, do medio ambiente, pois que obviamente este relacionado con todo este boom da IA, vale? Sobre todo, pois, co que este intentando facer Meta e desarrollando pois o de Meta, vale? Que obviamente pode estar moi relacionado, vale? Pode estar, pois, quitando moitos máis recursos dos que facían falta, que igual isto facía que se retrasase moito máis o calentamento global, e o que estamos a mirar é precisamente o contrario, vale? Como isto pode agravar aínda máis a situación, porque era un factor co que non se contaba, sobre todo que evolucionase tan rápido, que consumira os recursos pois tan rápido, vale? Sobre todo pois mirando que hai tantísima xente, pero xa non é tantísima xente, sino que a IA, por menos eu non sei se a IA a nivel Meta se pode utilizar sola, pero polo menos ChatGPT xa ten para empresas, se pode contratar a IA para ter na túa empresa, etcétera, etcétera, o que implica pois un uso xa profesional tamén, vale? Que non é pois como as 4 consultas que pode facer calquer cidadán, que tamén influe, vale? Que tamén influe pois que todo o mundo faga consultas. Que pasa? Non estar todo o día, porque non todo o mundo está todo o día aí, non todo o mundo está facendo 4 consultas, senón que pode haber moitísimas empresas tirando e usando constantemente, continuamente, estes centros de datos, este uso, e ao final isto devastase por todos lados, vale? Por lo tanto, hai que poñer unha serie de topes, e máis preocupado polo avance e as capacidades que poida ter a IA, que obviamente hai que regulalas, non hai que deixalas de lado, habría que estar máis preocupado precisamente porque non pode avanzar moito máis, non pode desarrollar moitas máis capacidades consumindo tan pouco, vale? O sea, consumindo tan, porque obviamente é inviable. Outra cousa é que ten en conta tamén, vale? Que se nós temos pois certa tecnoloxía nas nosas mans, pois obviamente os que os desarrollan traballan en tecnoloxía moito máis avanzada, vale? Probablemente as que cheguen ás nosas mans estén moito máis non sexan pois a última novedade que eles teñen desarrollado, senón que tenden a ter tecnoloxía sumersida, vale? Isto precisamente para seguir avanzando progresivamente e seguir desarrollando todo isto, ter un negocio sempre constante. Por lo tanto, probablemente estén traballando con IAs e con modelos que obviamente sexan moitísimo máis potentes, vale? Lo que temos nós, seguro. Por lo tanto, hai que empezar a plantexarse que hai que poñerlle certos límites, vale? Podemos ver, pois, como mostran aquí, que eles intentan vulnerar todo isto. Creo que xa se dixo, aquí xa traballamos moitas veces o concepto de que tiña non pode avanzar moito máis se non empeza a mellorar moitísimo a eficiencia, vale? Porque o único que fai é subir acorde o consumo eléctrico. Eso, pois, obviamente non é viable. E de feito, sorpréndeme moito que hayan chegado a este tipo de extremos, sabendo, pois, que obviamente non se podía
que había unha serie de impedimentos, vale, para poder seguir desarrollándoa, que son precisamente os recursos naturais, e pensar hasta que punto pois lle importa tan pouco o medio ambiente a esta xente como para asumir ese risco, vale? Bueno, pois obviamente creo que todos usamos a IA ou a maior parte da xente, obviamente hai que empezar a pensar, vale? Hai que empezar a pensar, non nós, vale? Pero sí os gobernos a empezar a poñer unha serie de restriccións e de facer que se adapte os desarrolladores da IA, vale? Os que están manipulando todos estes centros de datos a unhas características ecolóxicas, vale? Sobre todo no momento no que estamos, non seguir botando pois máis leña ao lume, vale? A veces la revolución empieza en la basura. Julio de 1969, Spanish Harlem, Nueva York. Calor insoportable, calles llenas de bolsas rotas, ratas, abandono. El barrio era un gueto. Puertorriqueños, dominicanos, afroamericanos, pobreza, racismo, desempleo. Un grupo de jóvenes se presenta como revolucionario. Preguntan, ¿cuál es el problema más urgente? Esperaban escuchar alquileres, violencia policial, droga. La respuesta fue otra: la basura. No había suficientes contenedores. La recogida era mínima. En los barrios blancos y ricos pasaban más seguido. Era discriminación. Así empiezan los Young Lords, un movimiento puertorriqueño inspirado en los Black Panthers. Su lema: servir al pueblo. Si el pueblo dice basura, se lucha por la basura. El domingo siguiente bajan con boinas, megáfonos y escobas. Empiezan a limpiar las calles. Al principio se ríen de ellos, hasta que despliegan la bandera puertorriqueña y dicen algo simple: no somos un pueblo sucio, nos tratan como ciudadanos de segunda. La basura se vuelve política. El 27 de julio todo estalla. Van a pedir escobas al servicio municipal. Los empleados los insultan. Saltan el mostrador, se llevan el material, llaman para que recojan las bolsas acumuladas. El ayuntamiento se niega. Entonces mueven la basura al centro de la avenida. La prenden fuego. Las bolsas se convierten en barricadas. Llega la policía. Enfrentamientos. Duró todo el verano. El ayuntamiento, en año electoral, no pudo ignorarlo. Aumentaron la recogida. Y los Young Lords dejaron de ser un grupo marginal. Se convirtieron en fuerza política. Entendieron algo clave. La revolución no siempre empieza con grandes discursos. Empieza escuchando. Y a veces empieza en la basura. A veces la revolución empieza en la basura. Vale, pois este é un caso específico, vale? Un caso da basura. E queren utilizar pois o tema da basura como reivindicar algo, vale? Pero xa sabemos do racismo, sobre todo nesas épocas, en torno a Estados Unidos. Un racismo pois que ven sendo heredado, vale? A verdade que pois é unha historia para rememorar. Vale, Israel sigue utilizando el deporte europeo para lavar su imagen, y la Generalitat de Cataluña y el Ayuntamiento de Montmeló están dispuestos a prestarle el escenario. Del 17 al 19 de julio, el Circuit de Barcelona-Cataluña acogerá el Campeonato de Europa de Boulder. Allí está prevista la participación de 8 deportistas bajo representación oficial de la Federación Israelí de Escalada, federación que está directamente implicada en la anexión de sectores de escalada en Cisjordania y cuyos atletas están financiados por empresas construyendo asentamientos ilegales. La Generalitat ha respondido a las organizaciones movilizadas que no puede hacer nada porque las normas dependen de World Climbing. Ya sabéis, lo de siempre, lavarse las manos mientras se cede un lugar público. Pero existen las alternativas. Otra cosa es que no quieran aplicarlas. En Bruselas se propuso que las y los deportistas israelíes participasen sin bandera, himno, uniforme ni símbolos estatales. Es lo mínimo. La Federación Israelí se negó y la competición fue retirada. Además, la Federación Española de Deportes de Montaña y Escalada acordó votar a favor de suspender a Israel en la votación internacional prevista para el 23 de julio. Así que no es falta de competencias, es falta de voluntad política. Cuando un Estado utiliza el deporte para ocultar una ocupación, un apartheid y un genocidio,
Cederle un espacio público no es neutralidad, sino colaboración con tapar sus crímenes. Isto é o mesmo que os de Estados Unidos, vale? É exactamente o mesmo. Ao final, Estados Unidos o que intenta é impoñerse por riba do todo, incluído pois do Tribunal Penal Constitucional, vale? Internacional, perdón. Pero obviamente hai que facerlle o mesmo boicoto mundial que visibilizar todo isto, vale? Non se trata solo pois de ir a por os pequenos, porque ao final esta xente, igual estes deportistas, non gañan cartos, algúns, vale? Outros igual sí, outros algúns non, non é o mesmo que exixirlle a alguén pois que está cobrando millóns, que non lle vai a faltar de comer se non vai, por así dicilo, a participar no mundial, que non vaya, vale? Por lo tanto, a min pareceme pois incluso máis grave, porque obviamente o que está disparando a arma é Israel, vale? Pero que lle está poñendo a arma nas mans son Estados Unidos, por lo tanto son os dous igual de cómplices, independentemente pois do que intenten vender. Que pasa? Pois que obviamente Estados Unidos utiliza ese modelo de extorsión para saírse coa súa de cara tanto a Europa como a legalidade internacional. Vale, vamos a intentar profundizar un poquinho máis nesta noticia, a ver que nos di, vale? O secretario xeneral de Xustiza, Marco Rubio, asegurou que o organismo de xusticia representa unha amenaza intolerable para a soberanía estadounidense. O secretario de Estados Unidos anunciou o lanzamento dunha campaña diplomática para desmantelar a Corte Penal Internacional, estamento central do sistema de xusticia mundial, e presionar os aliados de Washington para que abandonen o organismo ao que acusa de inmiscuirse en asuntos estadounidenses. A Corte Penal Internacional representa unha amenaza intolerable para a soberanía estadounidense, se arroja a autoridade para procesar ou incluso encarcelar a militares e funcionarios que actúan en defensa do interés nacional de Estados Unidos. Tamén acusou a entidade de librar unha guerra contra o noso país, non con balas nin misiles, senón con estatutos pactados a forza do que chaman o dereito internacional. Estados Unidos non é firmante do Estatuto de Roma que creou o Tribunal, a Corte Penal Internacional. A administración de Donald Trump ha sancionado a altos funcionarios da Corte por investigar presuntos crímenes de guerra cometidos polo personal estadounidense en Afganistán e por actuar contra funcionarios israelíes aliados clave de Washington. Paso a paso, se é necesario, a nova campaña de Departamento de Estado plantea prohibir a entrada de Estados Unidos ao personal do Tribunal da Corte Penal Internacional e aumentar as sancións contra os seus membros das organizacións afiliadas. Pois que quere dicir? Pois que el non que di que libran unha loita contra eles polo dereito internacional, como se vulneralo non fose obriga de todos, vale? E obviamente estamos a empezar a entrar aquí en algo moi grave que é precisamente isto, vale? Simplemente pasa pola administración Trump, vale? Creo que non se chegaría a estos extremos pois con outros representantes aí. Isto vai facer moito dano de cara ás próximas eleccións ao Partido Republicano, pero sin dúbida estamos a mirar unha serie de consecuencias porque este gobernando aí unhas persoas que non queren cumprir uns mínimos, vale, para pertencer á comunidade internacional, e que obviamente isto non ten consecuencias malas para eles, as teñen para o resto, vale. Vale, vamos coa prensa nacional. Pareceme grave isto, vale. Si que quero recalcar, bueno, pois unha, a importancia desta noticia é quizá o máis grave do día, vale, o que máis hai que retocar, non quitarlle importancia pois a cousas como que hai que obviamente poñer unha serie de límites á IA, vale? Obviamente pois creo que todos usamos a IA, está claro que obviamente que é unha herramienta moi útil, vale? Xa non só para crear imaxes, senón para consultas e para todo, vale? De feito eu uso para traballar, para programar, e obviamente é unha ferramenta que non uso de maneira profesional, pero lle dou un uso habitual, vale? Non sempre tampouco, pero obviamente é o que hai. E obviamente temos que concienciarnos desto, vale? Da mesma maneira que hai que concienciarse pois con moitas cousas, vale? Como deixar de comer carne, pero que tampouco é responsabilidade nosa, senón que son os propios gobernos os que teñen que poñer pois unha serie de restriccións, vale? Ao final, pois aí é unha ferramenta que está nas mans de todos, e o que lle ten que poñer as restriccións son os demais. Obviamente, pois nós podemos elixir pois usala ou non usala, pero obviamente que é unha ferramenta moi útil
precisamente por eso está cogiendo tanta fuerza, é innegable, vale? Pero sen dúbida isto non lle vai a quitar pois o protagonismo a esta noticia, vale? Esta noticia é das noticias máis importantes que miramos porque está marcando un antes e un despois, vale? Que podemos mirar incluso como pois se están amenazando a Corte Penal Internacional, vale? Os seus peinados e ahora Begoña Gómez que acredite que viaxou a Reino Unido a graduación da súa. O PP justifica a Rajoy e afirma que escribiu sen mala intención que a selección de Francia xógase en francés. O ministro de Exteriores francés carga contra Rajoy. É unha estupidez, racismo, ambas cousas. Bueno, pois este é o problema de seguir dándolle voz ao mundial, vale? Se están empezando a falar deste tipo de cousas, enchen titulares, vale? Que obviamente é racismo, vale? Que o que ti queiras, pero o problema aí ven sendo Estados Unidos, vale? Estados Unidos dende un principio, ahora Estados Unidos intentando impoñerse pois a Corte Penal Internacional, porque eles están por riba e no novo modelo pois non cabe o dereito internacional porque eles van a facer o que lles dé a gana. E eso me parece a noticia máis importante, vale? Non a vamos a mirar nin titulares porque obviamente a prensa está a outra cousa, vale? E xa sabemos pois que todo relacionado con mundial, todo relacionado con todo isto para eles é prioridade nacional, vale? Prioridade nacional as semifinais e o demais, pois apagar uns lumes. 50 anos vais a ocupación. Ocupar tamén é transformar os Sáharas Occidentales, explotar o seu recurso. Victoria G. Correa recorre os capítulos do informe de la LDH dedicados á discriminación estructural, as políticas de asentamento, a expresión sobre a identidade saharaui e unha economía organizada sen o consentimento do territorio, do povo do territorio. De feito, algo relacionado con todo isto creo que saíron, vale? As sedes do próximo mundial, a ver. España, Marrocos e Portugal, vale? Por lo tanto, o que este Marrocos aí é un indicativo de algo, vale? E sobre todo, pois mirando que a FIFA, o presidente da FIFA, pois é moi amiguiño de Donald Trump, de que fai pois o que lle pide e obviamente pois aí hai gato encerrado, vale? Vale, vamos coa prensa de Palestina. 8 mártires e 40 feridos na Franja de Gaza. Preparación da construción de centos de unidades de asentamento entre Jabal al-Makbar e o sur de Baer en Jerusalén. Anuncio da conversión do asentamento de Givat Zehev a unha cidade. E bueno, ao final podemos mirar que toda a dedicación, vale, implicada, toda a dedicación mandada volcada no mundial, pois obviamente ben reforzada polos Estados Unidos, vale, que está premiando, xa non é a primeira vez que Donald Trump premia a sociedade española, vale, polo bo traballo que está facendo, precisamente por seguir o xogo e facer todo canto el quere, vale? Todo cando Donald Trump está contento co que está facendo alguén, pois aí hai que preocuparse, vale? Sobre todo mirando, pois que obviamente está en contra da Corte Penal Internacional. Por lo tanto, pois aquí seguimos, vale? Facendo caso pois aos designios, vale? As burradas, por así decirlo, como digo. Pero bueno, en 2030 xa vai ser o próximo mundial, por lo tanto xa podemos estar tranquilos. Vale. 73.231 mártires e 173.676 feridos na Franja de Gaza dentro do comezo da agresión. O lanzamento da conferencia de resiliencia é o segundo reto para os estudantes de secundaria en Hebrón. O Consello Xeneral da Iglesia de Inglaterra se solidariza cos cristianos palestinos. Haddad a Shehab en memoria do huésped. O liderazgo de Irán e o pobo están comprendidos a continuar apoiando a Palestina e a súa resistencia ata a victoria e a liberación. O diputado estadounidense sobre o seu caso de detención ao exército de ocupación é un mentiroso. Pois sí, vale, tanto Estados Unidos como obviamente Israel non di unha verdade. Trump ordena un novo bloqueo naval a Irán e exixe unha tasa do 20%. Estados Unidos impón unha tasa do 20% aos buques que naveguen polo Estreito de Hormuz, mentras desata a maior intercambio de ataques con Irán dende a tregua de abril. 90.000 millóns de apoio, vale, de préstamo da Unión Europea para Ucrania. Para eso sí. Vale, para topar os precios, para intervir os mercados, o mercado de vivenda, por exemplo. Para aí non hai tanto, pero para Ucrania sí, porque é prioridade continental. Morre un colombiano nun tiroteo con participación de ICE en Maine. A víctima tiña 26 anos
e autorización para traballar en Estados Unidos. Autoridades estatales e federales investigan o ocurrido. Pois o ocurrido foi que os racistas dispararon, vale? Quixeron detelo como mirábamos por ser de outro, por ser negro, e cando se defendeu porque ten dereito a elo, pois lle dispararon. Bueno, pois vamos a deixalo aquí, vale? Por hoxe. Mañán seguimos. E nada, comentar eso, vale? Como podemos ver, temos varias prioridades. A primeira prioridade de todas, e unha das máis graves tamén, son os feminicidios, vale? Os feminicidios, a violencia de xénero. Por que? Porque máis da mitad da poboación está sufrindo violencia a costa, moitas veces, vale? Por parte das súas parellas, e cando non é das súas parellas, e nas redes, como xa falábamos no capítulo, vale? Como eso, pois moitas cosas. E despois, pois temos moito máis, vale? A clase traballadora cada vez é máis esclava, e hai unha diferencia cada vez máis abismal por parte da política, dos políticos, en vez de intentar recortar cada vez máis esa distancia e esas desigualdades que hai entre a clase traballadora e as clases máis adiñaradas, pois intentan, sobre todo por parte do bipartidismo, lamer esas botas, vale? Lamer as botas dos empresarios, en vez de mirar por a clase traballadora, donde así nos aseguraríamos e aseguraríanse seguramente pois ese volver a ser reelexidos e facer ese cordón, vale? A dereita e a extrema dereita. Esa extrema dereita, esa dereita que amenaza con reducir os dereitos de cara ás baixas laborais, vale? É tal, pois esa reducción deses dereitos de cara ás baixas laborais por parte da dereita, tal o nivel de despreocupación por parte do Partido Socialista, do PSOE, que non está disposto a intervir a vivenda, a levar a cabo medidas que interveñan a vivenda, vale? Simplemente por non molestar a esas grandes multinacionais, ese gran tecido industrial, vale? Que obviamente esclaviza a gran maioría da sociedade, vale? E que aínda por riba pois tampouco fomenta nin dá as axudas, nin pon as facilidades necesarias para que se siga emprendendo con máis facilidades, vale? Fomentando así pois ir deixando paulatinamente pois de traballar para esa serie de postos. Como eso, pois prioridades, vale? Pero darnos conta tamén que a nivel mundial estamos vivindo unha crisis de dereitos humanos, vale? É unha crisis de dereitos humanos tan grave que precisamente están postos hai un país, vale? Que está dicindo, hai dous en concreto, que están dicindo pois que lle molestan os dereitos humanos, vale? Cando lle molestan os dereitos humanos, pois aí está claro de quen é o problema, se dos humanos, vale? Ou dun país en concreto que quere esclavizar o resto dos humanos. Por lo tanto, hai que empezar a darse conta das cousas, vale? Saber de prioridades. E prioridades, ao final, pois que vai haber un mundial o ano que ven aquí no país, moi ben, pareceme moi ben, pero de aquí a lá probablemente o dereito internacional se esfume, non teña probablemente ninguna importancia, se sigue gobernando Donald Trump, se sigue levando a cabo estas políticas kamikazes, vale? Se obviamente a sociedade pois sigue lamendo a bota, sigue seguindo este xogo del, vale? Alabando todas as súas xestións. Se nos damos conta, pois obviamente se está xogando o mundial nun partido que está levando a cabo o blanqueamento destes xenocidios, vale? Por lo tanto, lamerlle a bota aos Estados Unidos, lamerlle a bota a FIFA, lamer a bota de todos estes mirando o mundial, presentándose o mundial, etcétera, etcétera, vale? Máis responsabilidade hai por parte dos jugadores de non involucrarse con isto, por parte dos políticos de non prohibir a súa, ou de non enviar a súa federación, vale? Que por parte da sociedade, pero por parte da sociedade tamén, como sempre, vale? Tampouco se pode contar con ela cando son deste tipo de cousas, nin para frenar a ultradereita dende as urnas, nin para cambiar as cousas dende as urnas, nin para nada que sexa importante, vale? Nin para, obviamente, facerlle boicot pois a un mundial que podemos ver simplemente unha transición de cara á imaxen que vai a dar Estados Unidos a partir de agora de cara ao mundo. Podemos ver pois como avalado por todas as nacións que están xogando o mundial no seu país, pois se toma a liberdade de dicir pois que lle molesta a Corte Penal Internacional, vale? E nada, vamos a deixalo por aquí, mañán vemos a ver se sai algunha noticia máis, se temos algún pouquinho máis de información sobre isto, pero
quiero andar a rondar encima de esto, ¿vale? A ver qué novedades hay y seguir de artista este tipo de noticias. Vamos a esperar a ver qué hay, ¿vale? A ver qué sale, cómo evoluciona todo esto, porque la verdad